Si analizamos y si marcamos certas líneas básicas nesta primeira reunión de toma de contacto do que vai ser a campaña do PSDG, a precampaña e a campaña do PSDG. Como primeira medida e salientable, decir que hoxe mesmo o secretario xeral vai remitir unha carta, creo que despois vos vai entregar como secretario xeral, xa como candidato, por certo, xa como candidato, candendo o Partido Popular, despois de pasarse, non sei cantos meses, reclamando yo ao PSDG, tuvera candidato e non vai proclamar o sábado que ven. Entón, o PSDG xa ten candidato, dendo o sábado, e, polo tanto, non vamos dar marxe ningunha, escaqueos, trifulcas, despistes, dúbidas. Hoxe mesmo, ese candidato, Pachi Vázquez, vai a remitir unha carta ao presidente da Xunta, en calidade, supónse, de candidato do Partido Popular, unha vez que o lexa de sábado, de poñer esa data ao debate electoral. É dicir, nos consideramos que esta cuestión hai que despexala canto antes para que os galegos e as galegas teñan claro que teñen dereito, como nos pensamos que é así, a ter un debate o máis pronto posible entre os candidatos á Xunta de Galicia, e este, repito, hoxe mesmo se lle trasladará por escrito o señor Feijóo esa petición. Nos propoñemos incluso data xa o día, o primeiro día de campaña, pero todo caso unha carta sin condicións previas. É dicir, nós non queremos, independentemente que o falemos e o que o pactemos o que xa que pactar, é unha carta e unha petición sin ningún tipo de condición previa. Os socialistas galegos e Pachi Vázquez, o candidato aos socialistas galegos, quere debatir canto antes co señor Feijóo. Porque non temos tempo que perder, é dicir, por culpa, porque o señor Feijóo adiantou as eleccións, unhas eleccións que as adiantou fundamentalmente porque, primeiro, non pode asumir todo aquilo que lle dixo Rajoy que iba a facer, e, segundo, porque ve que cada día que pasa está máis consolidado que perda a maioría absoluta e, polo tanto, perda as eleccións e deixe de gobernar este país. Vamos a facer os socialistas unha campaña express, por ese mesmo motivo, é dicir, é unha campaña express no sentido de que a precampaña é moi curta, unha campaña próxima aos cidadáns e próxima a cada un dos problemas que teñen neste momento, e isto é fundamental, con propostas realistas, cuantificadas e concretas. Creo que outro día xa, no acto de presentación do noso candidato, de proclamación do candidato, foi un claro exemplo do que vai a ser. Vamos a decir exactamente en cada un dos problemas que nos consideramos que son vitais para este país, a cada un dos sectores productivos que son vitais para este país, a cada un dos colectivos que están máis afectados e máis perxudicados polas políticas do Partido Popular destes últimos tres anos en Galicia e destes últimos oito meses de Rajoy en Madrid, cale a nosa proposta para minimizar, axudar ou arranxar eses problemas, canto nos vai costar, canto vamos a tardar en facelo e de onde vamos a sacar os cartos ou en que partidas vamos a sacar os cartos para destinalos aí. Eu creo que isto é algo novedoso, que outro día, repito, xa o secretario xeral na súa proclamación puxo en práctica onte mesmo nun acto tamén concretamente esbozou esa mesma fórmula donde decíamos claramente que cos cartos que de algún xeito se van a forrar por sacar o concerto daqueles colexios que segregan por sexo, os íbamos a destinar a comedores e a becas para libros de texto. Pues esa vai ser a fórmula e o modelo que vamos a seguir en cada un, todos e cada un, dos temas e dos problemas que consideramos son principais para este país. Vai a percorrer o candidato a todas as comarcas de Galicia, de aquí ao día das eleccións, absolutamente todas, polo tanto, tanto sectorialmente que vai a estar cos colectivos, cos sectores deste país, tamén territorialmente vai a ter presencia en todas as comarcas de Galicia, e isto todo frente ao Partido Popular, que nos vamos ou nos tememos, polo que estamos vendo estos días, que vai a facer unha campaña aislándose dos problemas. Non hai máis que ver o que pasou outro día en Soutomaior para algúns medios de comunicación públicos agora, donde van a ter, o señor Feijóo non vai ter máis remedio que dar a espalda a eses problemas gravísimos que ten Galicia, por unha cousa moi sencilla. O señor Feijóo non pode decir o que fixo durante estes tres anos
e tan grave como eso, non vai a poder decir o que vai facer, ter que facer el, o que vai facer el, e o que vai a facer, sobre todo o señor Rajoy, nos vindeiros meses. Porque non nos engañemos, se tuveran claridade e tuveran eso claro, seguramente o señor Feijóo lle teria que decir a todos os galegos, a todas as galegas, a todos os pensionistas, que son os que cobran as pensións máis baixas, que posiblemente o señor Rajoy este pensando en recortarle esas pensións. E, polo tanto, como non lle vai poder decir eso, pois terá que evitar ese tema. E así sucesivamente en cada un dos temas. Estaba en marcha xa medianamente, pero vamos, as activou ese definitivamente o equipo tamén que vai a facer, o encargado de redactar o programa, que xa estabeu traballando xa, ainda que xa viñamos traballando, pero fundamentalmente na semana pasada, pero en todo caso quedou formalizado, e tamén aprobaremos o programa no Comité Nacional do Partido, que vai a ser o día 10, o próximo lunes. E isto foi fundamentalmente as cousas fundamentais, independentemente de moitísimas outras cousas, de intendencia, de logística, que abordamos nesta primeira reunión do Comité Electoral e Comité de Campaña do PSLG.